Ola a todos, benvidos e benvidas un día máis ao meu canal de YouTube. Son María Mera, actriz, presentadora e mamá. Ben, antes de nada quería darvos as grazas pola acollida do meu primeiro vídeo de YouTube e tamén darvos as grazas por toda a vosa participación no stories de Instagram cando vos fixen esa pregunta e me contestastes un montón de ideas, un montón de cousas para poder facer no meu canal de YouTube. Hoxe traía outro vídeo preparado, pero cambiei-no a raíz das vosas propostas, xa que xurdiu un tema que moitos me preguntastes de por que facía o primeiro vídeo en castelán. Entón o tema de hoxe vai pois falar diso da miña relación co galego, co castelán e por que fixen ese primeiro vídeo en castelán. Ben, ese primeiro vídeo fixeno en castelán porque era un vídeo de benvida, como era a primeira vez que facía un vídeo máis persoal para YouTube. É verdade que en YouTube sí que hai máis persoas que me siguen desde fora de Galicia e de España e que a veces me piden que faga máis cousillas en castelán, pois era un vídeo de benvida para abarcar un pouquiño todo e para que todos pois esteades contentos, aínda que vai ser moi complicado porque nunca vai estar a gusto de todos. É certo que a min gustame máis falar en galego, é a miña lingua, é a lingua na que me sinto máis cómoda, así que por iso hoxe vou facer este vídeo en galego, ademais pois tamén polas vosas peticións. É certo que o meu público mayoritario, como non, está en Galicia porque eu traballo en Galicia, pero estou totalmente encantada de que me fagades a proposta e de que preguntarades por que, non? Porque realmente é algo raro en min verme falar castelán. Pois nada, moitísimas gracias polas vosas propostas e irei facendo vídeos tanto en galego como en castelán. Xa iredes vendo os porqués, así que nada, espero que me entendades todos, que esteamos todos contentos e que poidamos seguir propoñendo cousas para falar neste canal de YouTube. Hoxe vou vos falar entón da miña relación co galego. Eu falei toda a miña vida galego, meus pais criaronme en galego, meu pai é de Boqueixón, miña nai é de Vedra, vivín nunha aldea toda a miña vida, todo o meu círculo social, familiar, no colexio, os amigos, todo o mundo falaba e fala galego alá por onde eu vivía e onde eu criei, así que toda a miña infancia pois foi no galego. Era raro ver alguén que falara castelán, de feito. Por iso eu teño este galego e por iso eu falo sempre en galego, porque no idioma no que me criei e no idioma que a mí me enseñaron, meus pais, que me ensinaron no colexio e cos amigos e con todo. O profesional, pois para mí é unha ferramenta básica e importante saber falar o galego e saber falalo o mellor posible, aínda que é certo que non falo o galego normativo, que tampouco é o que me ensinaron, pero falo o galego que me ensinaron meus pais e co acento pois ali da miña terra, da zona aquí de Vedra, de Boqueixón, do que estou totalmente orgullosa. E ademais que o vexo unha vantaxe enorme para o que eu traballo, non? Porque estar no audiovisual galego e ter a nosa ferramenta de traballo é a voz, a forma de comunicarnos, como nos comunicamos, como chegamos ao público, e creo que é algo moi básico e que debemos prepararnos para falar mellor, para falar o galego como temos que falalo e para chegar a vos e na nosa lingua, non? Sobre todo traballando na televisión de Galicia. Así que para min é unha ferramenta de traballo básica que teño que cuidar e eso, non só falo a nivel profesional, eu no meu día a día pois falo galego todo o día, a todas horas, con todas as persoas. Na miña casa, que me preguntastes moito como educo a miña filla, pois eu falolle galego, desde que naceu, por suposto, e desde que estaba na barriga e desde sempre. Eu sempre falo galego e agora mesmo estou educando en galego. É certo que o meu marido fala castelán, aínda que ás veces mete o galego, cando xoga con ela, pois sí que fala o castelán, pero ás veces valle metendo o galego e comigo sempre en galego. Que fai ela? Pois cando está comigo falame en galego e se lle falan castelán o que fai ela é copiar. É verdad que é moi faladora, ten a que imitarlle, creo, pero a esta ten 2 anos e medio, un pouquiño máis, fala absolutamente de todo, todas as palabras e todas as formas e todas as cousas, entón pois ela ten a capacidade, pois como todos os nenos, de copiar, el copia, entonces se lle dis colle isto, ela vai repetir no que ti lle falas, se lle dis jugamos a isto, ela di vale, jugamos, non? Entón repite o castelán. Entón pois hai momentos que sí que mistura, pero o galego sabe falalo perfectamente e ese é o meu cometido e a miña ilusión é que saiba polo menos falar o galego e que o día de mañá, se quere falalo, que o fale. A miña ilusión sería que a escollera para
para falar no seu día a día e que valore a lingua galega como hai que valorala, non? É verdade que tamén creo que é unha tarefa complicada, porque é certo que moitos nenos hoxe en día, a maioría, polo menos dos que coñezo, dos que ela se rodea pois no cole e así, a maioría falan castelán, e as profesoras pois unha fala castelán, a outra fala galego, e ali dinme que ela sempre se comunica en galego, pero é certo que me parece unha tarefa difícil, sobre todo cando o círculo de amigos ou de compañeiros que ten, que ao final son os nenos cos que se relaciona maioritariamente, no? Ao longo do curso, pois falan castelán. A ver como vai ela evolucionando e o que vai escollendo para falar. Eu, desde logo, voulle falar igualmente en galego. Ben, pois esta é a miña relación co galego. O castelán pois falo moi pouco, a non ser que mo exixa a nivel profesional, evidentemente. Se teño que facer un casting para fora, se teño que traballar nun sitio que non sexa Galicia, por suposto, pois botamos mando castelán como outra lingua calquera que sabemos falar perfectamente, e sobre todo pois que os idiomas e as linguas non son motivo de pelexas nin de armas, sino que son para comunicarnos, así que nada, que aí queda aclarado o meu tema co galego e co castelán. Nas redes xa sabedes que sempre vos escribo en galego, sempre vos contesto en galego, a non ser que me escribades en castelán, que os vosos desexos son ordes, e hoxe este vídeo vai en galego, na nosa lingua. É verdade que no tema profesional para min é unha ferramenta de traballo básica, porque traballo na Televisión de Galicia e considero que canto mellor saibamos falar o galego e con mellor acento, pois é unha vantaxe. É certo que é algo que eu penso a nivel persoal, porque aquí na Televisión de Galicia, na nosa televisión, nadie che garantiza traballo por falar mellor ou peor galego, nada que ver. Iso dá igual nesta televisión por agora, iso dá igual, así que é verdade que non garantiza ter traballo de feito. Hai moita xente no audiovisual galego que só fala galego cando se encende a cámara, e cando se apaga a cámara pois volve ao castelán. E nada máis, se tedes algunha suxerencia máis ou algo máis que dicirme respecto a este tema, que espero que xa estea claro, e así, seguirei facendo vídeos en galego, tamén en castelán. Nas redes pois sí que me seguirei comunicando en galego como sempre. Un bico moi grande, que teñades feliz semana. Chao!